Pois agora, a miña última pregunta. Saben que é isto? Sí. Unha fotografía de unha acción conxunta con Imagine, unha actuación medioambiental para recoller plásticos. Sí. Publicada nas redes sociais do Concello de Padrón. Día Mundial do Medio Ambiente, o alcalde, as concelleiras, Mariló e Ana Castro participan nunha acción de regeneración na contorna do río Ulla que actuou como voluntario o alumnado de primeiro da ESO do IES Camilo José Cera. Sí. Ben, saben que é isto? Sí. Sí? Isto é o Plan Estratégico de Igualdade entre Mulleres e Homens do Concello de Padrón, levarán aprobados en este pleno. Sí. Bueno, este pleno non, pero aprobado polo pleno municipal. Lembro que en aquel pleno el dixen da necesidade de facer un seguimento anual onde se dera conta de todos os problemas, dos planos que se activaran. Non consideraron oportuno facelo. Ben, pois en este plan di que o procedimento é áxil, de maneira que se alguén presenta unha solicitude de expediente de acoso en 5 días laborais, bueno, en 3 días, terían que poñerse en contacto ca vítima, en 5 días ter máis ou menos avistado que se iba a facer con ese protocolo. No Concello de Padrón temos un caso moi grave, non comezou no 23, comezou no 22, e o anterior goberno non fixo nada. As cousas son así e hai que decirlo todo. Pero, cando comenzou este mandato, vostede e eu tivemos unha conversa sobre este tema. Vostede delegou, sí, bueno, non nos conto. Vostede delegou, según a súa palabra, na Deputación para resolver o expediente e demais. Ben? En xuño do 2025, en xuño, repito, do 2025, esta víctima volveu a solicitar a apertura do expediente de acoso, posto que o seu agresor sexual, suposto agresor sexual... Vamos a ver, creo que temos que intervir aquí porque vostede, creo que está nun ámbito un pouco complexo. Quero dicir, está faltando, porque non se pode decir que venga fotografía todo isto que ven despois. quero dicir, é que non hai ninguna sentencia, non se pechou o expediente, por certo, por tanto non cabe reapertura. E hai unha causa xudicial, pero que eu non sei hasta que punto podemos dar datos desta cuestión, cando non é unha causa que está aberta. A ver, está preguntando, datos dese expediente ou de calquera cosa que está aí? Non, non. O único que podemos decir, porque iso é público, é que hai un expediente administrativo que se suspendeu porque hai unhas actuacións judiciais. Sí. Está a reserva de que eso se resolve. O expediente aberto no 22. Sí, correcto. Bueno, no 22 o principio do 23. Ben, correcto. Eu estou dicindo, en xuño de 2025, solicitaron de novo a apertura de expediente, de novo, según este protocolo, en 5 días, ten que estar, vamos, como pouco,
entrevista ca víctima, estamos a 30 de setembro do 2025 e esta persoa, esta suposta víctima, vamos a decir así, todavía non ten coñecemento ni ninguén se puso en contacto con ela. A que ven a foto? Un momentito, porque, claro, que vostede está dicindo que se reabra que expediente, si nunca se pechou. Non dicen que se reabra, dicen que se abra un que expediente. solicitou unha nova apertura, outro novo expediente, porque o anterior non se pode reabrir, porque efectivamente está pendente de xuízo. Estamos falando das mesmas cuestións, por tanto, forma parte do mesmo expediente, que está vixente, entendo eu, non? E que está a expensas de que se resolva na vía judicial. Non vamos a mesturar a cuestión municipal coa unha cuestión judicial. E, por tanto, ata que haxa unha sentencia, nós temos que considerar a todos os traballadores ao todo efecto como persoas totalmente inocentes, quero decir. Ata que haxa unha sentencia. ¿Esto para que sirve? Vamos a ver, que ten que ver eso? ¿Esto para que sirve? Hai un expediente, Aquí ven o expediente protocolo aberto desde antes de que se aprobara ese plan. Sí, claro. Hai un expediente aberto. Hai Un unha expediente que causa se abriu judicial, co anterior. señora, que hai tamén unha ten- causa judicial aberta. Por tanto, ata que eso se resolva, hai que esperar. Con respeto ao primeiro. En canto se resolva, pois, Con respeto dependendo ao da primeiro. sentencia, pois o Concello terá que tomar unha decisión ou outra. Pero creo que é un tema moi sensible para traerlo en pleno, moi sensible. Porque vostede imagina Hombre, que e tan sensible. vostede non sabe que vai a pasar con esa No. sentencia. No. A respecto de Eu unha sei o que parte está ou doutra. pasando, que suposta víctima. E se Sei toman o que está pasando, que suposta todas víctima. as garantías, eu podo asegurar, todas as garantías. No me vale que me asegure, porque non Bueno, pues está aquí está asegurando a concelleira nada. dese ámbito e está a secretaria. Yo e está. aseguro, yo puedo preguntar a ela porque siempre que le pregunto si hay algo que se está de esas garantías que nos está cumpliendo, ella siempre me di que todas se están a cumplir. Pero en todo caso, señora Rey, Documento de sábado sábado 17 de abril do 24, Señora Rey, 26 de setembro do 24, Señora Rey, de verdade, 26 de creo que novembro non do é- Que me parece que non é un non momento. é unha cuestión. Y mezclar esta foto con esto tampoco no No, tiene. claro. La verdad Se es que está me parece dando. bastante patético. ¿Te parece? A mí, Patético. ¿sabes a mí lo que me parece Patético. ¿Sabes lo que me parece ahí patético detrás a mí? hay familias y me parece Efectivamente. patético. Efectivamente, Patético. hay menores de edad. Patético. me Hay parece. menores de edad. Señora Rey, Patético. está usted Menores. quebrantando un principio Menores. fundamental que é a presunción de inocencia. Quero decir, hai que esperar a que haxa unha sentencia e se verá. Pero creo que isto non é unha cuestión para Eu tratar nun pleno que é Volvo público. a repetir. Hai un expediente que está pendente de xuicio, hai unha nova petición por outras actuacións, non por as primeiras, por outras actuacións, dende xuño do 25. E estamos en setembro do 25. E ninguén se puso en contacto con esta persoa para preguntarle que pasou. Non Que é pasou? así. Non é verdade? Non é así. Non é así, e isto, se quere, yo aclaramos, pero non vai a ser aquí públicamente, porque temos que ter unhas garantías e unhas precaucións, quero decir. Me parece moi ousado, e me parece lamentable realmente por súa parte que traia isto a un pleno, que é algo... A mí o que me parece lamentable Entón, é que, desde que entrou aquí, é coñecedor desta situación E se e a toman día de todas as hoxe garantías. non se fixo nada. Como E que? esta persoa sigue Señora Rey, Sigue señora Rey, acosada. señora Rey, se lle dou traslado á Deputación para que continue o expediente e está judicializado. A partir de aí queda paralizado ata que haxe unha sentencia. Ese expediente. E o que aconteza, nese senso, forma parte dese expediente tamén, non? Se hai novas actuacións, Se suman ao novas expediente. agresións, se suma ao expediente. Estás de acordo? Pero como falas de novas agresións Sí, así, con esta facilidade? Pero estamos un pouco... Non hai novas agresións. Donde están as novas agresións? Na En todo o denuncia que Concello. presentou tanto aquí como na Guarda Civil en xuño do 25. Queres que te diga máis claro? E tes que ter porque hai registro de entrada. Entón, tes esa comunicación en xuño do 25 aquí e na Guardia Civil. Que
Pero non Me podo seguir alegro. con esta conversación porque me parece realmente Me alegro. bastante... Cando queiras o falamos en outro sitio, pero aquí non. Cando queres o falamos, non, o que lle estou exixindo é que actúen e que se hai un protocolo de actuación se leva a cabo. Estáse protocolo, mira. actuando, señora Rei, porque se tomaron moitas medidas Moitas. a ese respecto e moitas cautelas. Me alegro De que acordo. quede aí Exacto. as actuacións que din que están tomando porque servirán. Vale, pues moi ben. Pero Porque insisto, servirá. isto en ningún momento debeu ser un tema de pleno en estas alturas. De verdade, non. Non, claro que non. Isto tiña que ter tido xa solución dende fai moito tempo. Moito tempo. Temos a culpa de que non haxa sentencia ainda. Non mezcle, non estou falando deso. Non estou falando deso. Efectivamente, hai un expediente anterior. Efectivamente, hai un expediente anterior que está pendente de justicia. Estamos falando de outra. De outra. Señora Rei. Cos menos implicados, efectivamente. Posible de aclaración sobre eso, para puntualizar que non sei exactamente do que estamos falando, pero o que se entiende inicialmente foi se activou o protocolo de acoso que había nese momento. Sí, Vale, ese protocolo de o acoso anterior. propuxo unha serie de actuacións. Mm. Desas actuacións se derivou un expediente disciplinario que foi onde se nomeou a un funcionario da Deputación como instructor e como secretario. Sí, sí. Ese expediente disciplinario é o que quedou en suspenso porque así o di a normativa cando o mesmo feito é constitutivo dun delito e hai unhas actuacións judiciais Sí. os feitos que se declaren probados en Sí. sentencia son de obrigado respeto, ¿no? Por parte Sí. do Consello. Entonces, Sí. por eso se suspende porque estamos falando que a infracción administrativa Sí. e o delito penal Sí. aquí coinciden, ¿no? É o Sí. mesmo feito. Vale. A partir de aí se adoptan unha serie de medidas cautelares, algunhas por parte do xurado, outras por parte do Concello, na parte que lle corresponde a a realización do traballo, ¿no? A xestión do traballo. Si hai novos feitos, que sexan dese ámbito, claro, Evidentemente. claro, sí. Evidentemente. En todo caso, deberíase para reforzar as medidas cautelares dun sitio ou do outro, que non sei do que estamos falando, entonces resulta un pouco complicado. Eu estou explicar. falando das Pero medidas do Concello. Claro. Evidentemente. As medidas do Concello. As medidas do Concello. Sabendo e sendo conocedores de todo isto, estamos falando, publiquei eu a foto, non publiquei eu a foto, publicou no Concello de Padrón, con menores de edad ao fondo. Que me parece patético, verdad? E que a mí tamén me parece Pero patético. pode ensinar unha foto e marcar. ter marcar alguén en colación con este expediente. Non podes facelo. A ver, eso... É que non. Que non podo Non facer? sei, Publicar unha foto que publicaste Pero desde... estás marcando unha persoa que está nesa foto. Estás dando Estás datos de dando unha datos persoa. de alguén. Que E estás avanzar. ensinando esa foto. De algo que aínda non hai un xuicio. Nin hai un... sentencia. De verdade, é que me parece... De verdade, perdiches Eu creo todos que- os papeles. creo que pode ser. Aquí perdiches os Incluso. todos. Con todos os papeles que Creo que pedí, sí, todavía Nesa non foto escoitei está a ese pregunta traballador de Ah, vale. como está a suposta víctima. Nesa foto está ese traballador. É que Entón, sí, ¿Cómo a estas está alturas do a procedimento, suposta? ensinar esa fotografía, eu creo que pode ser ata punible. Pero creo bueno. que sí. Eu teño clarísimo. Pois se tes claro, oye, os juzgados de la tamén. Pois a ver, Eu non teño ningún tipo de Pois a problema. ver, bueno, que Esa conste- foto non a publiquei. Pois a ver, non señora a Rey. fixo porque eu estou eu. nesa foto. Señora E a Rey. ver, a lo mellor, Esa, ¿no? Señora Rey, Ala. que conste en acta a foto que ensinou claro, coa información que dou, por se pode ser constitutiva de algún tipo de... Vale, correcto. Con todo, como está a suposta víctima? ¿Sabe? sí. Eso non vai a falar Pero aquí. que É que eso non vai a mire, falar no, aquí. por favor, mire. Terminou as súas preguntas, señora Rey. Terminou as súas preguntas, señora Rey.